O contrato que se firmou, que o cumplan todas as partes e que aparezan os cartos que nos dixeron que nos iban dar. Pero xa non hai nin o contrato novo en vigor das centrales, que non se firmou ningún contrato novo. Solamente se firmou un amaño de contrato que fixeron as centrales para salir do paso, pero non temos contrato novo o que dixo o goberno que íbamos ter. Eu o único que queremos aquí é pedir que cumplan o que está pactado, poder sobrevivir como granxa e seguir vivindo desto, e non endeudarnos e pechar a maioría da xente. Solamente se pide eso, eu por lo menos é o que pido para a miña granxa. Concretamente na nosa explotación se está cobrando leite exactamente igual a como viñamos cobrando. Tiñamos un precio de 27 céntimos e o que temos na actualidade. Eso, bueno, pues se traduce a fin de mes, que si o propio Ministerio, o propio Goberno ten cifrados os costes de produción en 0,34, unha horquilla de 0,34 céntimos, pois concretamente na miña explotación se traduce unha perda de arredor, dependendo da produción que haxa todos os meses, que é un pouco variable, pero alrededor de uns 2.000 euros, entre 1.800 e 2.000 euros. Que o precio se subiu ao consumidor, pero, sin embargo, nas nosas explotacións o precio non mudou absolutamente para nada. Volvese a salir porque a situación sigue sendo de extrema gravidade, catastrófica. O precio medio está por debaixo dos 29, hai moitas familias que siguen polos 28, 27, 26, o cal demostra que se non somos capaces de mellorar esta situación de precios, pois moitas granxas veránse abocadas ao peche, están pechando todos os días granxas. E logo a seguinte cuestión, ademais, é que temos un goberno galego que sigue permitindo que haxa unha discriminación clara e evidente de Galicia co resto do Estado. Isto non sería un problema se cubríramos costes, pero non cubrindo costes, pois é unha deixación de funcións e exiximos que se poñan as pilas para lograr cambiar esta situación.